Chamado a tranquilidade e a solidariedade por parte do delegado do Goberno en Galicia e a mensaxe que lanza Pedro Blanco ante o anuncio de que o Ministerio do Interior trasladará a territorio galego ao redor de 400 inmigrantes subsaharianos chegados a Canarias. Unha mensaxe de tranquilidade, trátase dunha resposta da acollida humanitaria deste tipo de persoas e que en todo caso se trata ni máis ni menos que de contribuir dun xeito solidario con o resto de España, que tamén están recibindo algún tipo de personas que chegaron de maneira irregular ás Canarias. Deles está previsto que a gran maioría, uns 350, se despracen ata Sanxenxo. O Goberno de España asumirá os custos da estancia. Chegarán en dúas quendas, a primeira o vindeiro mércores, a segunda o 8 de novembro. Trata primeiro casi todos maiores de edad, polo menos os que van a vir a Galicia prevese que son todas persoas adultas e polo tanto que están en situación de vulnerabilidade e que eu espero, conto e estou absolutamente convencido de que a resposta humanitaria, a resposta solidaria e a resposta por parte dos galegos e as galegas vai a ser ni máis ni menos que a que se ocorreu en outras ocasións como cando empezou a guerra de Ucraína ou en todo caso as que teñen amosado nos últimos anos como emigrantes que fomos na súa época. Blanco asegura que tan pronto foi notificado polo Ministerio trasladou toda a información á Xunta de Galicia e aos alcaldes afectados. Inmediatamente me puxen en contacto co presidente Rueda e así como a todos e cada un dos alcaldes dos concellos que iban a verse afectados, sin prexuicio de que, insisto, este tipo de actuacións vanse a canalizar sempre a través das entidades do terceiro sector, que son ni máis ni menos que as entidades que se encargan de acollelos e darlles o soporte completo. Dende o Concello de Sanxenxo emitiron esta mañá un comunicado criticando a xestión do Goberno central. Dunha banda amosan toda a súa solidariedade con estas persoas e aseguran que farán todo o posible para axudalas. Da outra acusan o Ministerio de Escurantismo e reclaman explicacións de por que dos 416 inmigrantes que chegarán a Galicia, 350 quedarán en Sanxenxo. Tamén din descoñecer o tempo que van quedar a súa situación sanitaria ou se van realizar algunha actividade ou aprendizaxe e cal sería a colaboración do Concello. Afirman que, aínda que o Ministerio fala dun plan humanitario, a medida semella un intento de quitarse o problema de enriba e reclaman unha solución integral.